Hoxe despedimos a María Briones Pouso, avogada e ata hai poucas semanas delegada do Colexio de Abogados da Coruña na localidade. Faleceu aos 54 anos, deixando unha fonda pegada a nivel profesional e persoal. María Briones foi durante anos unha das voces máis firmes da avogacía en Ribeira. Como delegada colexial encabezou reivindicacións como a creación dun cuarto xulgado para o partido xudicial ou a oposición á centralización en Santiago dos casos de violencia de xénero. Todos os que a coñeceron destacan o seu compromiso coa defensa da xustiza de proximidade e coa protección das vítimas, especialmente das mulleres. Preocupáballe que o sistema garantise os dereitos de todas as persoas por igual, sen diferenzas entre cidadáns. Compañeros e compañeras da profesión recibiron con conmoción a noticia do seu falecemento. Defínena como unha traballadora incansable, unha defensora firme da profesión e, sobre todo, unha persoa próxima, sempre disposta a axudar. María Briones exerceu a avogacía ata o último momento, mantendo, segundo destacan persoas achegadas, unha actitude loitadora e optimista mesmo nos momentos máis difíciles. O funeral celebrouse hoxe, xoves, ás 5:30 da tarde, na igrexa de Santa María, a Antiga do Caramiñal.